O Parque Acuático de Meis agora sí está a piques de ser unha realidade. A parcela de Penente xa comezaron a chegar os materiais para iniciar a obra, con vistas a que estea rematada o vindeiro verán. No Concello xa se presentou toda a documentación e xa foron aboadas todas as taxas. A promotora ten xa vía libre para iniciar os traballos. Como sabedes, o proceso xa estaba en trámite cando nos chegamos aquí. O que sí compre aclarar que non que se falou moito en campaña electoral de se tiña podido comenzar a obra ou non. O que está claro que non se podía ter comenzado porque faltaban permisos e informes preceptivos que chegaron despois de estarnos no goberno. É dicir, todo aquilo que se decía, que se dixo en campaña electoral, non era certo. A obra non se comenzou porque faltaban os permisos. O Concello está a traballar na construción dunha nova estación de bombeo. A infraestrutura dará servizo ao parque tamén aos veciños da contorna. O expediente administrativo para este proxecto xa está iniciado. A actuación está valorada en 300.000 euros. Na campaña electoral das municipais, a Xunta comprometeuse a chegar un terzo desa contía. Que pasa? Que cando nos chegamos ao goberno a mediados do mes de xuño, contactamos coa Xunta e como aquilo foi un acordo en campaña electoral, non estaba nada documentado. De feito, podemos decir que o día de hoxe está a Secretaría do Concello analizando o convenio que aínda nos acaban de enviar para asinar, que dicir, o convenio que a Xunta estaba sin asinar e ainda está a día de hoxe porque, estamos no mes de agosto, faltan informes da Xunta e tal. Me imagino que nos próximos días asinaremos o convenio. Outra materia tamén pendente, o futuro acceso ao parque situado nunha canteira abandonada a que se accede por pistas. Estamos minando de se é posible ampliar un acceso, non sabemos se vai a ser posible, e logo que si é que xa están certas cuestións organizadas, non? Porque como que se espera, xente que chegue no seu vehículo particular, pero tamén se espera por parte da empresa, según, as súas estimacións, que cheguen autobuses, que son os que máis colapsan. O que xa se ten planificado é que os autobuses deixen a xente e logo se desplacen a outra parte do Concello onde teñen sitio máis que suficiente para estar estacionados. A alcaldesa explica tamén que non ten ningún tipo de información sobre a bolsa de emprego lanzada polo anterior executivo. Advirte que o Concello non é o encargado das contratacións no parque. Con todo, Díaz Rexedora tentarán que a empresa acabe dando traballo aos veciños do municipio.